Fin de semana, en Ortigueira viuse unha luz no ceo que chamou a atención por parecer un ovni. E imos falar con Borja Tosar, que é astrofísico, e con Miguel Sierra, un veciño que conseguiu gravar esta luz. Moi boa tarde, Miguel. Hola. Como foi o avistamento? Contanos. Pois foi... Pero... Estábamos na taberna fuera e vimos unha luz. E había un compañero comigo e dixo: coño, mira que estrella máis luminosa. E estrella o carallo, se non é unha estrella. Entón gravei no co teléfono. Entrei para dentro, que había outros 4 ali dentro, que son todos veciños, tamén estaban dentro, bebendo no viño tamén como a nosotros. E saliron, un decía que era Venus, outro decía que era a estrella polar, outro decía que era un helicóptero. E dixen, mira, non, un xucubiño que está mal. Mandar a televisión porque isto non ten xeito. Claro, pero imos ver, digo, por centrar un pouco o tema. Estaba de na taberna, que hora era? As 8, eso durou, avistámoslo desde as 8 hasta as 10 menos cuarto, despois xa desapareceu. Estuvo 2 horas, entón, aí nesa posición. Pero non sei se máis é o que estamos vendo aí. No, íbase movendo. Despacillo, pero íbase movendo. Eso é a Estación Espacial Europea. Un satélite, mellor. Moi grandes. É moi Pero grande. vamos a ver, eu digo unha cousa. A mí o que me parecía era unha bomba de luz. Ti que crees que é? Unha bola de luz, iso. Unha bola de lume. Unha bola de lume. Pero unha bola de lume. Pero movíase moi rápido, non? No, amodiño. E de feito, no vídeo que mandei, o primeiro, que é onde se ve que é co teléfono, que é unha cousa blanca que, claro, despois ve o do barco, o telescopio, que ten un telescopio, e xa se ve o tema, perdón, a naranja, a roja. Se non será dixendo que ven un asteroide que vai impactar na Terra, non sei. No que gravei eu, perdón? Sí? Dime, no que gravache tú? No que gravei eu, se vos fijades, eu fixeime porque o vin 30 veces. Carai. O da bola blanca. Salen como chispas da bola blanca. Pero iso será... Iso vías así ou é polo efecto ao gravar? Non sei, No. estamos vendo. A ver, tedes o vídeo, e supoño que se hai un experto, pois sabe mellor que a min como mirar. Pois imos de preguntar ao experto, como dicíamos antes, imos falar co astrofísico, con Borja Tosar. Moi boa tarde, Borja. Moi boas tardes, compañeros, que tal? Eu, astrofísico, non creo que lle poida decir moito máis. No, bueno. Está ben o razonamento, sí. Perdón, Borja. Nos poñemos en dúbida non pasa nada. o que nos acaban de decir. O mellor un astrofísico si nos pode decir algo máis. No, Supoño que estabas Non me estou rico. Encantou, non creo que o astrofísico te vai dicir máis do que te estou dicindo. Vino 30 veces eu, vai chamar o astrofísico. 2 horas mirando para él, non? Perdóade, Borja, entendo que estabas escoitando, non? O relato e estás, ou biches as imaxes ou as estás a ver. Que pode ser? nada, pasaronme os compañeiros o vídeo de Miguel, estuvimos examinando o vídeo de Miguel, pasaronme a hora exacta na que se produciu o fenómeno, a orientación, calculamos máis ou menos onde era, a lo menos, un dos compañeiros que estaba facendo o fenómeno aceptou. É o planeta Venus, que é verdade que chama moitísima atención en estas tardes, especialmente xusto despois da posta de sol, porque é o obxecto que máis veía no ceo e que veía así de impresionante. Pero Miguel, que estamos escoitando a Borja, agora comentas ti, perdón. Sí, Borja, sigue, continúa. Nada, que comentaba que sí, que era o planeta Venus. Era o planeta Venus, seguro. Nada, non hai dúbida, que sí que brilla moito. Claro, entendemos que brila moito, pois nesta época, non? Sí, o planeta Venus sempre se ve xusto despois da posta do sol ou xusto antes de que salga o sol. Sempre se ven esos. Durante estes meses se va a ver preto da posta de sol, claro. O que significa que os próximos días se pode volver a ver o mismo fenómeno, e de feito invitaría a Miguel a que intentara volver a observalo estas noites en canto despexe, e se pode ver desde toda Galicia, despois da posta do sol, ás 8:30 da tarde. Está impresionante no ceo. É fácil confundilo con un obxecto que non coñecemos, claro. Bueno, pero Miguel, tú non decías que había alguén do bar que dicía que era Venus? Como? Non dixeche que había alguén dos que estabades no bar que dicía que era Venus? Dixen. Que non dixo? Que non dixo. Chámase Paco, que é máis que a vida.
Paco é un nombre propio Paco. para alguén que ten eso. Un nome consentidiño. Oi, Paco. Miguel, non sei se estaba escritando a Borja, el di que se trata, sen dúbida alguna, hombre, que vendo as imaxes, que podría ser Venus. Non hai dúbida ninguna, é o planeta Venus, a posición, a hora, o comportamento, incluso a imaxe de telescopio, ainda que está desenfocada, corresponde co planeta Venus. Fixeron o correcto, gravaron o fenómeno, o reportaron, e incluso foron quenes de montar un telescopio, sacaron unha foto polo telescopio, entonces o fixeron perfectamente, e precisamente ter este vídeo nos permite saber exactamente o que estábamos vendo. A ver, chama moito a atención, é normal que a xente chame a atención Venus, e se non estás metido na astronomía e non eres un astrónomo, é fácil preguntar que e non pasa nada, está estupendo. Miguel, estás de acuerdo ou non? Sí, hombre, claro que estou de acordo. A mí o que me parece raro é que eu teño 50 anos que vou cumplir en maio, é a primeira vez que o vexo. E Venus leva tempo aí xa. Vistes a Venus botando chispas e di, aí vai máis algo, aí pasa algo. Aí pasa algo. Non sei se é moi habitual ou non que poidamos ver Venus así, Borja. Neste Por que se momento move tan é o rápido? momento... Sí. Neste momento é o momento que máis brilla de todo o ano con diferenza. Está moi longe do Sol, está afastado do Sol xa, entonces é o momento que máis brilla do ano. Por iso chama toda a atención. De feito, non hai nada no ceo que brille máis que Venus que non sexa a Luna ou o Sol. O sea, un obxecto tremendamente brillante. Entonces, é unha boa época para ver Venus, sobre todo, pues, é habitual confundilo con pues non sabes que é, pues preguntas, está perfecto. Por eso estamos os astrónomos. Pois... Moitas gracias. Xa me saco do... Nada, Miguel. Ves, Miguel, como ao Fixestes moi final... ben, sacaste un vídeo moi bon, sacaste o telescopio, perfecto. Joga ya, No, toda a xente que ve algo que non identifica, grave tamén. O que hai que felicitar é a Paco, Miguel. Paco, hombre, Paco xa te pode. Paco é un artista. Xa lle vou dicir hoxe, ahora mismo, cando acabe como vosotros, vou chamar. Porque non é astrofísico, Paco, non? Pois a mellor é eu e non o di. uno non sabe, pero... Ten intuición, ten intuición. Ahora, pero fixeron o correcto, porque miraron, colleron o telescopio e opinaron. Pero non se ocorreu ninguén ir ali a mirar. Eso é bom. Eso está moi ben. Non vai a sobra a Venus. Que pase algo. Pero para iso está ben consultarlle a Borja Tosar, que sempre acuda a nosa chamada. Moitísimas grazas, Borja. Moitas grazas a vos, compañeiros, por sacar algo de astronomía. Moitísimas grazas. Moitas gracias, Borja. Nada, Noraboa, Miguel e Paco, polo vídeo. Gracias a todos, sobre todo a Borja. Claro que sí. Nada, gracias, Miguel. Ao final, a opinión valía, Miguel? Sí. Gracias, Miguel. Bueno, Qué maravilla. Que fenómeno, Miguel. Qué gusto, porque Qué fenómeno. Los momentos máis... O sea, brillante. sí. Pero é curioso. Falamos con Miguel, que grabou... Vamos falar con un astrofísico. Non creo que che vai decir un astrofísico malo do que che digo eu. Nada que non De sepamos a estas alturas satélites da e nosa de- vida, non? Olvídate. No, Maravilla. Perfecto. Lo que pasa é que a ciencia